A Pobra do Caramiñal celebra mañá unha solta de libros para conmemorar o 23 de abril. Un total de 12 obras totalmente novidosas agocharánse por toda a vila. Para atopalos, repartirase unha pista por libro. Os veciños da Pobra poderán facerse mañá con ata 12 libros totalmente novidosos. Para conseguilos deberán, iso sí, atopalos nos lugares máis coñecidos do municipio. O Concello organiza unha solta de libros para fomentar a lectura co gallo do Día do Libro. Porque, bueno, pois nos gustaba un pouco, démoslle varias voltas hasta que chegamos a esta en concreto, non? Nos gustaba un pouco deixar un pouco libros por o pobo e que a xente, pois, puidese compartir ou collelos ou, bueno, pois intercambialos, pero ao final decidimos facer unha solta de libros actuais, ademais, son todos libros casi novedades, e, bueno, vamos a ver como sae, é a primeira vez que se vai a facer isto, esperemos. Unha iniciativa que nace co obxectivo de facilitar o acceso aos libros en formato físico nunha época na que o seu prezo non deixa de aumentar. Creemos que estamos en tempos, pois a verdade que importantes para iso, non? Para fomentar a lectura. É verdade que a nosa biblioteca está funcionando moi ben e temos moitos usuarios e ao ano temos, bueno, moitos préstamos de libros, tamén somos conscientes de que cada vez pois parece que costa un pouco máis ler un libro, mercar un libro, e bueno, con todo isto das tecnoloxías creemos que é moi boa para unhas cousas, pero igual para o libro en sí, no formato libro como tal como coñecemos, pois está a pasar un pouco de factura. Entonces nós o que queremos é... Estes 12 libros tratanse de obras novidosas e das máis sonadas deste ano. Para atopalas, cada familia disporá dunha pista e deberá buscalas nos lugares máis enlleiros da Pobra. Nos imos na solta de libros, imos agochar libros por distintos lugares do pobo. Queremos que sean lugares emblemáticos relacionados ca cultura, relacionados con algún escritor. Entón, nos vamos a agochar 12 libros en total, porque van a estar para todas as categorías. Vai haber 4 para infantil, 4 para juvenil e 4 para adultos. E tamén os temos en galego e en castelán. Entón, esos libros van a estar agochados, como vos lo dixen, por distintos sitios do pobo. Entón, ás 4, puxemos ás 4, porque pola mañán seguramente os nenos estarán no cole, entón ás 4 teñen que vir pola biblioteca a buscar unha pista. Hai unha pista por cada libro, só unha pista, non é unha busca do tesoro. A busca realizarase entre as 4 da tarde e as 7, un horario escollido para permitir aos escolares da Pobra participar na actividade. Eu aconsello vir ás 4, porque todas as pistas van a ser iguais para cada libro. Entón, se ti colles unha pista ás 4, tes máis posibilidades de atopar o libro agochado que se ves ás 5 cando outro xa leva unha hora buscando. Entón, aconsellamos que veñan todos a buscar as pistas ás 4. Despois, cando atopen o libro, nós tamén queríamos que viñeran ata a biblioteca pois para facerse unha foto e, sobre todo, para avisarnos que xa atoparan o libro.